Bueno, estamos con Diego Villares, centrocampista del Deportivo. En primer lugar, enhorabuena por ese soñado ascenso del Club Herculino. Moitas gracias, encantado de estar aquí. No teu periplo que vas ter en Primeira División, que 5 xogadores, que top 5 farías de xogadores aos que che gustaría enfrontarte? Pois a ver, faría xogadores que vayan a Champions, por exemplo, Lamín, alterando un poquinho equipos, Lamín, Mbappé, Julián Álvarez si sigue no Atlético de Madrid, Nico Williams e un galego, Borja Iglesias. Que 5 camisetas quererías ter na túa colección? A ver, pois eu creo que calquera desas non estaría mal, pero por cambiar un pouquiño, Pedri, que é un xogador que me encanta, Valverde igual, poderíame quedar Atlético de Madrid con Coque, que leva moitísimos anos sendo unha referencia, Jaureguiza tamén me gusta moito. De Iago Aspas, non te quedarías coa súa última camiseta? Home, sí, pues claro, por suposto que sí, pero a ver, tengo tamén a sorte de compartirse selección con el, con Iago, e tamén, por suposto que me quedaría ca súa.